Juan Salgado de memoriapixelada.com. Hola, boas tardes. Boas tardes. Últimos minutos do noso tempo Ti, de Juan, bandancha chegates para a botar unhas partidas o Crazy Taxi no seu día? Sí, na recreativa xa era un clásico entre todos. O Crazy Taxi. Sí, pero en cambio tío se venos falar de outros xogos bastante máis modernos. Un deles creo que esta semana digamos que chamou máis atención porque estreou o que se podía dicir casi un tráiler longuísimo no que por fin se podían ver escenas do xogo. Creo que nos podes contar deste esperado Grand Theft Auto 5 ou GTA 5. Sí, despois de que os usuarios pedisen que se vise algo do propio xogo, porque xa sacaron algún tráiler anterior, pero cinemática só, por fin chega un tráiler, como diste, ben longo, de case 4 minutos, no que podemos ver como se manexa os personaxes, algunhas das actuacións, e o que a min máis me chamou a atención, que podemos empregar os 3 personaxes na mesma acción. Eso para min pode dar un pouco de xogo nesta quinta entrega desta saga máis esperadas, sen dúbida, ata o momento. Que igual, bueno, que avisar igual a xente de que isto de Grand Theft Auto realmente é un xogo no que faz un poquinho o delincuente, xa o digo o nome o de theft e roubar, o sea que realmente unha das cousas que se fan é precisamente atracos empregando os 3 personaxes a vez, non? Sí, é que o xogo, bueno, non neste xogo, en toda a saga definiuse por iso, un pouco pola crueldade incluso dos protagonistas a roubar, a realizar todo tipo de delincuencias, agresións, pero por que te chama tanta atención? Eu creo que por variedade de situacións que nos inculca. Neste incluso podemos bucear, polo que vimos polo trailer, bueno, diversión eu creo que vai haber. Eu penso que Rockstar é unha compañía que está moi curtida nestes xogos e vai ser un grandísimo deste ano, sen dúvida. Poderíamos decir que casi é un simulador de vida, porque pódese facer, o sea, fora do que son os atracos, pódese facer moitísimas cousas neste xogo. Home, un simulador de vida de persoas moi macabras, sí, claro. Na miña opinión. Eu non estou moi metido nas mafias nin nesta violencia, pero, home, a variedade de accións, como dite, é enormísima. E incluso podemos xogar o golf, xogar o tenis, tirarse en paracaídas, coches, motos, lanchas, podes fazer case de todo. E quizás unha das sorpresas que se veían no vídeo, no trailer que se esta semana, foron os últimos segundos. Que era o que se podía ver aí? Nos últimos segundos de vídeo? Sí, veíanse como que parece que queren dar a entender que un dos puntos fortes vai ser o seu modo multixogador. Sí, por suposto. Como non, o online non escapa de ningún xogo. O GTA vai por ese camiño, parece. Nunca foron os GTA de multixogador, por eso está chamando tanta atención. Bueno, tamén se fala sobre a posibilidade de que chegue a PC nestes últimos días. Supoño que se andará. Estes dos pasos supoño que se andarán tarde ou cedo, van a andar, porque a actualidade ríxese por iso. Online, multixogador, o social, eu casi estou seguro que as dúas cousas van levar a cabo. E logo, para rematar, quizás comentar a confirmación do que probablemente sexa o grande éxito do ano. Que nos pode decir das vendas do The Last of Us, un xogo exclusivo para PlayStation 3, que igual, por ser exclusivo, sorprende que acade ese tipo de cifras, tanto no que en vendas como en premios? Sí, porque que acade 3,4 millóns de unidades vendidas en 15 días. En 15 días, iso xa quer decir algo. Iso quer decir que o xogo é bo, e os usuarios gustan, e así chegan estas cifras. Quizás podemos decir que houve que esperar tantos anos para poder ver o que daba de si unha PlayStation 3. Para min estamos no punto, eu creo que chegamos xa ao cumio. Pero quizás esa cousa miña, pero non me refiro ao cumio tecnolóxico nin gráfico, porque eu casi podría dicir como Uncharted 3, que son dos mesmos creadores, incluso se ve mellor. Pero a forma de contar a historia, a narración, esta madurez de Naughty Dog, de Last of Us, creo que estamos nun dos xogos
obrigatorios, sin dúbida, pero incluso un dos mellores desta xeración. Pois moitas gracias por esa Juan, recomendación para que non o teña comprado que vaya correndo a tenda. Pois, Por favor. Sí, Juan Salgado, de memoria pixelada.com. Moitas gracias por contarnos pois estes novedades. Seguimos en contacto durante os meses de xullo e agosto porque seguiremos tamén co programa, se te parece, para que nos contes outros temas. Sen problema, aquí estarei. Moitas gracias a vos. Memoriapixelada.com